Castelao estaría exiliado, desterrado, si queremos denominarlo así, en Badaxoz e, por outra banda, Bóveda en Cádiz, non? Foi un tempo no que aínda así, a través fundamentalmente de cartas, de telegramas, de alguma visita puntual, nalgúnas vacacións, nalgúna fin de semana, tanto Castelao como Bóveda achegarían a Galiza e darían instruccións en relación ao que facer. Ese é un tempo onde a nosa terra xa, como voceiro do Partido Galeguista, se estaba a editar desde Pontevedra e onde hai unha figura que clave e que penso que moitas veces nos esquecemos dela, é Víctor Casas, que é o que en grande medida marca en consenso con Castelao e con Bóveda liña no Partido Galeguista frente a calquera outra figura. A súa vez, estes tres destacados cadros do Partido Galeguista son os que transforman en grande medida un partido que podíamos decir galeguista de todos e de todas, e entre paréntesis aí diríamos dos que tiñan confesión religiosa, por exemplo, católica, e os que eran profunda e militantemente laicos, e, por exemplo, dos que se decían galeguistas e eran de dereitas e os que se decían galeguistas e eran de esquerdas. Castelao, con Bóveda e con Víctor Casas, fundamentalmente, transforman esa falta de concreción política de cara fora do Partido Galeguista no que sería unha organización galeguista, diríamos, socialdemócrata. Isto podemos falar longo e tendido. En todo caso, hai textos diversos, mesmo editoriais, en a nosa terra, que efectivamente nos dan conta de como nunha primeira etapa de decembro do 31 a fundamentalmente o ano 34 ou xa finais do 33 o Partido Galeguista xoga intencionadamente a indefinición entre a dereita e a esquerda, entenden que o primeiro que hai que facer é asentar un partido político que reúna a todas e a todos os que se din nacionalistas galegos ou así en xenérico galeguistas para fixar a cuestión galega sobre o tabuleiro político a nivel estatal, camiñando, e ese, digamos, é un objetivo central que acompañará Castelao ata o final dos seus días, dicía, camiñando para unha Galiza con un Estado propio no marco de unha confederación de Estados textualmente libres a nivel ibérico, e isto xa está aí presente no tempo da Segunda República. A partir de 1934, fundamentalmente en diante, até o 36, o Partido Galeguista é, polo seu programa político, polas súas campañas, unha organización situada claramente na esquerda, pero tamén polas súas alianzas políticas. Resumindo moi moito, neste sentido, diremos que Castelao, con Bóveda e con Víctor Casas, é central a hora de chegar ao acordo que se chega co Frente Popular para as eleccións de febreiro de 1936. A cambio de que, se a Frente Popular gañaba as eleccións de febreiro do 36 e que o Estatuto de Autonomía de Galiza, o sea, a cambio de que se gañaban as eleccións de febreiro do 36, dicía que o Estatuto de Autonomía volvera, digamos, o proceso en favor do Estatuto, relanzarse e se marcara unha data para o plebiscito. A cambio disto, digamos, o tándem conformado por Castelao, por Bóveda e Víctor Casas aseguran que o Partido Galeguista participará das candidaturas da Frente Popular. A Frente Popular gaña as eleccións, o Partido Galeguista consigue directamente 3 escanos, non chega aos 400.000 votos, pero pasa aos 320.000 votos, que non é pouco. Iso ven a implicar que Castelao volve ser deputado, non era desde novembro do 33 as eleccións que gaña a Confederación Española de Derechas Autónomas, a CEDA, novembro do 33, e volve en febreiro do 33 a conseguir acta. E con él Ramón Suárez Picallo e con él Antón Vilar Ponte. Ano 36, Vilar Ponte non chega a recoller acta porque falece inmediatamente antes. En todo caso, o Partido Galeguista consigue esas 3 actas. Entre medias, falamos de que a súa vez hai outros deputados que non presentándose polo Partido Galeguista e si, por exemplo, polo que viña sendo esa derivada da Orga, FRG, nese momento integrada e digamos confluindo e sendo cofundadora do que acaba sendo Izquierda Republicana, que sí que consiguen efectivamente escano, non? E así outras organizacións. Quero lembrar a Antón Alonso Ríos, quero lembrar a Elpidio Villaverde, etcétera, etcétera. Figuras ás que me referiría ahora a continuación nunha seguinte etapa xa final ao exilio de Castelao.
E aquela victoria da Frente Popular e aquel pacto que pelexou tan duramente un Castelao xunto a un Bóveda e un Víctor Casas e que puido dar lugar a que máis xente da que marchou, máis cadros incluso dos que marcharon do Partido Galeguista marcharan. Ese pacto é ao que hai que agradecerlle ese tesón, ese traballo, que efectivamente o segundo trámite para conseguir o Estatuto de Autonomía sair adiante. A finais do 35, inmediatamente antes de asinarse ese pacto, como xa estaba sobre a mesa dentro do Partido Galeguista ese pacto, marcha a xente da dereita galeguista de Ourense e inmediatamente despois a Pontevedresa. Arredor da primeira, fundamentalmente, digamos, estaría xente nucleada, digo, arredor de Vicente Risco. En relación á segunda, diríamos hoxe, excisión, estaría o grupo de Figueira Valverde, Xosé Sesto, etc., entre outros. Pero, por exemplo, non secunda esa marcha un Ramón Otero Pedrallo, que era un home, efectivamente, si non de misa diaria, si semanal, tamén profundamente católico, pero decía que por riba do seu ser católico era un nacionalista galego, e era un dos grandes, digamos, do nacionalismo galego. Que hai detrás de iso? Non só hai o compromiso de un Otero Pedrallo co Partido Galeguista, sino tamén todo ese traballo por parte de Castelao, neste caso fundamentalmente, en certa medida tamén Bóveda, pero sobre todo Castelao, eran contemporáneos Otero e Maixel, e comenzaron as irmandades. Bóveda entra a partir do 26, máis tardíamente, unha década despois de que eles dous, con outros e outras, participaron das irmandades da Fala, e efectivamente esa confianza dun Otero, e con Otero outros, pero para exemplificar este caso, poñamos o caso do Otero, a confianza en Castelao e no pacto ao que chegara justamente co que eran as forzas que integraban tan diversas a frente popular. O 28 de xuño do ano 36, despois dunha fervorosa campaña en favor do Estatuto de Autonomía fundamentalmente en marzo e xuño do 36, onde Castelao é un dos 5 ou 6 conferenciantes que máis se repiten en todos os mítins que hai ao longo e ancho do país, e unha vez regresara xa do desterro a Bóveda, como dicía, no 35, Castelao, como digo, foi un dos 5 ou 6 oradores principais daqueles mítins, e probablemente dos máis convincentes oradores daquel Dream Team, se diría en termos baloncestísticos da NBA sobre todo. Castelao era aínda máis alá de caricaturista aquel home de grande espírito, animoso, etc., que se nos refería naquela reseña de A Nosa Terra. Recapitulando, diríamos que o balance sería positivo do que foi aquela campaña a favor do Estatuto. 28 de xuño de 1936, unha ampla maioría de galegos e de galegas, lembremos imaxes como alguna que traía que non se pode hoxe aquí exhibir por este problema de mudanza e demais, estaba nun disco duro que non me aparece. Esas imaxes lembremos nos cantóns con aquelas pancartas en favor da autonomía galega, e lembremos aquelas urnas con fileiras longas con homes e mulleres con bandeiras galegas que efectivamente se dispuñan a votar. Lembremos un Luis Freire votando, exercendo o seu voto en favor da autonomía aquí no seu colexio electoral na Coruña. En todo caso, esa ampla maioría é a que alicerza que, un 15 de xullo de 1936, un grupo encabezado por Ángel Casal e Castelao, Daniel Rodríguez, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, efectivamente lle entregaran ao presidente das Cortes, Martínez Barrio, aquel articulado estatutario. Sabemos o que sucede 3 días despois. Eu sigo afirmando unha e 1000 veces que faga falta, e despois desas 1000, se fai falta outras 1000, que non podemos comprender o golpe militar reaccionario de 1936 sin ter presente o que sucedía máis alá en termos globais no tempo republicano en relación á victoria da Frente Popular, sin ter presente o que estaba a suceder en Galicia, en Cataluña, en Euskadi, en canto que progresión do que era a dinámica, digamos así, autonomista. Lembremos aquilo de antes unha España roja que rota, non? Bueno, iso estaba aí, nos cuartéis sonaba o medio de Galecisco, simplemente hai que achegarse á prensa máis pro
españolista, barra fascista do momento, para observar en que clave justamente se estaba o debate político nesa altura desenvolvendo. Non era só dereita-esquerda, non era só que a maioría social e fundamentalmente a clase obreira detentar o poder, que tamén hai que ter moi presente o que sucedía en relación ao que diríamos modernamente a cuestión nacional en Cataluña, Euskadi e Galiza, e tamén en Andalucía, por exemplo, que é unha esquecida, pero que está aí presente, ese nacionalismo andaluz, non é algo dos nosos días, ben atrás. Me parece que en breve se presentará un libro, además, sobre Blas Infante, será interesantísimo. Bueno, pois, Castelao, que fai diante do golpe militar reaccionario do 15 de xullo? Castelao participa da resistencia republicana, gubernamental, en clave democrática, e participa, por exemplo, da creación, así telegráficamente direi, da Constitución das Milicias Populares Galegas, xunto a Santiago Álvarez. Hai imaxes que nos falan de como centos de segadores que estaban en Madrid naquela altura son dos primeiros en afiliarse. E como a eles, mulleres republicanas galegas que estaban naquela altura en oficios diversos, por exemplo, no servizo do fogar, traballando justamente en la Villa y Corte, en Madrid. Ao pouco, Castelao marcha para Barcelona, Barcelona-Valencia, Valencia-Barcelona, entre unha e outra localidade, vai estar tamén na creación da Solidaridade Galega Antifascista, que bota a andar a revista Nova Galiza. En paralelo, a súa vez, colabora coa revista Nueva Galicia. Esta última en Madrid, fundamentalmente creada polo Partido Comunista de España, pola, digamos, a sección galega do Partido Comunista, e Castelao participa con ilustracións diversas, con varios textos, fundamentalmente artigos sobre o Estatuto de Autonomía, a necesidade de defender a República, a democracia, etc. No caso de Nova Galiza, fundamentalmente creada da man de esa Solidaridade Galega Antifeixista, así denominada, pues unha publicación máis netamente galeguista ou nacionalista galega, e a súa vez Castelao vai ser o secretario xeral daquela organización. Digamos que o presidente será Pedro Longueira, o vicesecretario xeral será Luis Soto, logo secretario de Castelao, e Castelao será, como digo, o secretario xeral daquela organización. Cando xa non é posible a resistencia republicana, democrática, frente ao fascismo, Castelao inicia o seu tempo de exilio. Fa unha paréntese, inmediatamente antes percorre varios países, onde ten estudado magníficamente o colega e amigo Xesús Alonso Montero, o caso da URSS, o caso dos Estados Unidos, ou previamente o caso de Cuba, para recalar fondos, etc., en favor da República. E a súa vez pon a súa arte en favor desa recadación justamente de fondos. Aqueles álbumes, aquela Galiza Mártir, aqueles álbumes de guerra, a tira en Galiza, etc. E se fan cantidade de edicións, incluído en chinés, e se presentan en galerías polo mundo adiante, polo mundo, digamos, non fascista, e se recadan fondos para a República. Entre tanto, Castelao chega como prácticamente un home pobre, diríamos, a Estados Unidos, e de Estados Unidos finalmente marcha no verán do 40 a Argentina, se afinca en Buenos Aires, e non por un casual. Hai que reivindicar a figura e a memoria de Manuel Ponte, ou Puente. Manuel Puente, ou Ponte, foi un empresario galego, galeguista, profundamente comprometido coa democracia e co que fora anteriormente o Partido Galeguista e co que vai ser o relanzamento do galeguismo alemán alrededor da figura de Castelao. Vai poñer ao servizo da parella que compuñan Virginia Pereira e Castelao un piso moi céntrico, se non lembro mal, na avenida Rivadavia. Unha fortuna de entrevistar malí con Rosa Puente, a filla de Manuel Puente, que moi emotivamente me trasladaba sendo de unha pequena, como coñeceu a Castelao e como seu pai choraba diante da morte de Castelao en xaneiro do 50, etc. E a cuestión é que, efectivamente, Castelao, hai que decir que a figura central da reconstrucción do nacionalismo galego alén mar, entre 1941, ou finais do 40, e a súa morte en 1950. Castelao, o primeiro
que promove é a creación dunha especie de partido galeguista no exilio que fora o máis amplo posible, casi en clave Irmandades da Fala, con independencia, sendo republicanos e de esquerda, en ese momento estaba todo demasiado decantado, con independencia da procedencia de cada quen, foran naquela altura ainda militantes, por exemplo, de Izquierda Republicana ou do Partido Socialista Obrero Español ou do PC, etc., e non necesariamente do Partido Galeguista, era necesario confluir nunha organización ampla que rexise, a partir dos parámetros político-ideolóxicos das Irmandades da Fala, un galeguismo laxo, etc., fundamentalmente republicano e antifascista, eso sí. E, efectivamente, esa vai ser a Irmandade Galega que se vai a crear de 1941 en diante, ainda existirá a mediados da década dos 70, que se di pronto, é dicir, o noso exilio nos remite no tempo máis tardío, a década dos 70, a Irmandade Galega vai ser a que redite, a que relance o voceiro a nosa terra. A nosa terra, o último número, é de mediados de xullo, directamente antes do golpe militar do 36, como voceiro do Partido Galeguista, e se relanza en 1942. E se relanza, ademais, un 28 de xullo do 36. Toda esa dinámica política e a cuestión simbólica, ese emprego do que son as datas, fundamentalmente saen da majestuosa capacidade intelectual e creativa de Castelao. Castelao, xa digo, dá lugar a Irmandade Galega, non só naturalmente, pero é quen promove a creación da Irmandade, é o que está detrás dese lanzamento da nosa terra como boletín, é dicir, ese galeguismo no exilio ten que expresarse e ten que propagar a súa existencia, o seu existir, o seu ideario, o seu programa, e hai que estar activos no exilio porque a República sigue viva no exilio. E de aí que se cree a nosa terra e que se cree, a partir de 1944, esa sorte de goberno galego no exilio que vai ser o Consello de Galiza, presidido justamente, non por un casual, por Daniel Rodríguez Castelao, 1944. Novembro. O mesmo ano no que na primavera, en marzo, antesala da primavera, vai publicarse o libro Sempre en Galiza, é dicir, esa obra que por unha banda recolle memorias e por outra recolle a modo de ensayo o pensamento de Castelao. Un pensamento que se manifesta profundamente soberanista, ou vamos a decir abertamente independentista. Un pensamento que está igualmente presente no epistolario naquela altura de Castelao. Nun tempo onde, e temos 10 minutos, sí, un momento no que Castelao se presenta absolutamente disgustado pola mala relación que vai haber entre aquel galeguismo, entre aquel nacionalismo galego alemán co nacionalismo de aquel mar, de aquí do país. A rearticulación do galeguismo aquí no país, fundamentalmente a partir do 40-41, ainda que os primeiros gromos xa estén aí presentes no ano 39 mesmo, do outono, esa meritoria reorganización política vai, infelizmente, ter unha incomunicación primeiramente manifesta e lógica co nacionalismo exiliado, é dicir, non había ainda posibilidades de intercomunicación entre o que había aquí e o que había en mar, e o exilio, e cando efectivamente comeza a haber algo de comunicación, vamos a decir, non hai o entendimento que Castelao entende que debería de haber, situando o nacionalismo no exilio como epicentro do nacionalismo, vamos a decir así globalmente, e entendendo que o nacionalismo daquel mar que non tiña capacidade política, digamos, a capacidade de manobrar ben entendida, debería, entendía Castelao, de poñerse, digamos, ao servizo da dinámica do exilio, que efectivamente da Irmandade Galega e logo xa do Consello de Galiza de 1944 en diante. Pero que encima hai outra derivada. Entre tanto, e como é natural, o nacionalismo no exilio non era era unha realidade moi ampla. Antes que con epicentro en Argentina e na capital argentina, é dicir, Buenos Aires, se rearticulara o nacionalismo galego alrededor da figura de Castelao, fundamentalmente, e antes, en consecuencia de crearse o Consello de Galiza, en México hai un grupo moi importante, fundamentalmente alrededor, entre outros, pero
fundamentalmente alrededor da figura de Luis Soto, que efectivamente comeza desde o minuto cero e logo da experiencia de resistencia que decíamos antes de Barcelona, Valencia, previamente Madrid, conforman un grupo alrededor do fogar galego que efectivamente mesmo acaba dando lugar ao Consello Nacional de Galiza, nome moi semellante ao Consello de Galiza. E entendo o Grupo de México que teñen tanto, ou incluso máis, por terse creado antes, legitimidade para ser epicentro daquele nacionalismo galego no exilio ou galeguismo no exilio, tanto ou máis dereito que o que podía representar o exilio galego na Argentina. Co cal, Castelao ten que atender a eses dous flancos de tensión. Castelao sigue a súa dinámica, así vamos a decir moi resumidamente, a súa dinámica política, procura que o Consello de Galiza este conformado fundamentalmente, e por eso digo como sorte de goberno galego no exilio, derivado do que era a legitimidade do 28 de xuño 36, desa maioría que aprobara o plebiscito que Galiza contara con un estatuto de autonomía, onde se marcaba que a Galiza contaría con un parlamento, o parladoiro galego, e un Consello de Galiza, que sería o Executivo galego. E entón, a tal fin, Castelao, para ter toda a legitimidade do mundo, diríamos, como deputado que ainda era, suma aos dous outros deputados galeguistas, bueno, aos dous, ao deputado galeguista que quedaba vivo, Antón Vilar Ponte, dixemos que falecera no 36, é dicir, suma a Ramón Suárez Picario, pero a partir de aí tamén a outros deputados que non sendo do Partido Galeguista, efectivamente galeguistas eran, ainda que estiveran en Izquierda Republicana ou estiveran incluso no Partido Socialista Obrero Español. No caso do PC non houve, non se deu o caso. Aí estaría polo PSOE un Edmundo Lorenzo, un tanto tardíamente, pero chegou a estar, e foi moi importante no ano, despois referirei, nas Cortes Republicanas en México, na aprobación final do Estatuto de Autonomía. Aí está un Elpidio Villaverde, de Izquierda Republicana, procedente do que viña a ser anteriormente a Orga, e aí está, por exemplo, Portela Valladares. É dicir, eles non están, Portela que estaba en Francia, non están na dinámica de confluencia co Consello Nacional de Galiza de México. Entón, recapitulando, Castelao demostra unha e outra vez a súa capacidade para moverse no ámbito político organizativo, para xerar sinerxias alrededor da súa figura, e moi probablemente, que non tivemos a honra de coñecelo, non debía de ser un home personalista, o que sí que era un home moi traballador, moi constante, moi militante, e que, como se decía naquela primeira reseña de 1917 da nosa terra, causaba unha simpatía moi xeral e tiña tal, digamos, capacidade de convicción que atraía alrededor de sí, a partir da súa honestidade, a xentes que a priori, igual noutro contexto, por exemplo, no tempo republicano, por lo menos até o 36, pois igual sería impensable que estiveran con él compartindo algo tan relevante como acabaría sendo o Consello de Galiza como tal. O Consello de Galiza é unha organización, mellor dito, vamos a decirlo así, organización sí, pero vamos a decirlo de outro modo, é unha institución que non contou con funcionarios, que tiñamos deputados que non cobraban absolutamente nada e que se comían a fin de mes era fundamentalmente pola solidaridade da rede societaria galega, a maior parte desta estaba naquela altura, tempos do exilio, anos 40 en particular, concentrada en Argentina e Uruguai, a maiores de diñeiros que tamén procedían de Cuba en favor dos exiliados e demais, en particular, e que tamén, o caso de México, pero México xa non tanto nesas remesas en relación ao exilio galego como epicentro na capital argentina, e que tamén explica xunto ao apoio de Manuel Puente que Castelao dixera claro que vou a Argentina e me afinco ali e desde ali fago traballo político. Procurou visitar todos e cada un dos países aos que podía, en liberdade, digamos, acudir para dar charlas, mítins e demais. A Irmandade Galega procurou que tivera presencia en todos e cada un dos países de Sudamérica e mesmo en Norteamérica. Un tallo, por o mesmo motivo que decía, está no disco duro que non sei exactamente onde está, pero no seu día fixera un mapa a partir de recollida de datos de asistentes a conferencias, mítins e demais en diversos países de América do Sur e mesmo de América do Norte, fundamentalmente Nova York, actos galeguistas, e fixera, digamos, unha estimación da cantidade de galeguistas que podía haber en cada un desos países. E é impresionante como efectivamente
estamos falando dunha rede de centos e centos e centos e centos de persoas que a mellor parte fan parte desa rede, a totalidade desa rede societaria, e que efectivamente fan que a Irmandade Galega teña presenza en todos e cada un desos países de Sudamérica e de Norteamérica. Insisto, en Norteamérica, se non é normal, o único país que creou, no que se creou a Irmandade Galega foi justamente Nova York. Concretamente foi o irmán, non lembro agora o nome, de Ricardo Flores. A Ricardo Flores o coñecí, da Sociedade Nacionalista Fondal, o irmán non o coñecí, morreu pouco antes de chegar eu a Nova York, encontrarme con él. En todo caso, Emilio Flores. Ricardo Flores estaba en Buenos Aires, militante magnífico da Sociedade Nacionalista Fondal, con Bernardo Souto, etc. E Emilio Flores, presidente da Irmandade Galega. E para vermos a trascendencia que ten esa rede, que se crea alrededor da figura de Castelao e que impulsa desde o minuto cero Castelao, lembremos que Emilio Flores é cofundador e presidente durante décadas da Casa de Galiza de Nova York. E lembremos que cando non había ninguna prácticamente institución en todo o planeta que lucira unha bandeira republicana e unha bandeira galega, esa bandeira republicana e galega lucíase na Casa de Galiza de Nova York, en Madison State Garden. Ali estaba a bandeira republicana e a galega, a tamén entrada a década dos 60. Bueno, dito o cal, sobre toda esa rede que se alicerza sobre a figura de Castelao, non é un casual que a Segunda República, concretamente o goberno Giral, no exilio, queiran contar un ministro galeguista no seu novo executivo, ano 46. Efectivamente, Castelao será nomeado sen carteira ministro. Todo isto, e podemos igual comentar agora no coloquio, agora xa entro sí, en fase absolutamente telegráfica, ten creado moita polémica, se desde o interior se apoiou a candidatura de Castelao ou non, se Ramón Piñeiro pretendía ser ese ministro, se non. Eu modestamente entendo que se apoiou o que se puido desde o interior a figura de Castelao. Probablemente Castelao, di él, non o digo eu, entendeu que se pretendía que a súa figura estivera supeditada á dinámica política do interior, do partido galeguista reconstituído, o que apenas se quedaban 2 anos e pico de certa vida, dentro de que tampouco tivo tantísima vida ese partido galeguista, onde fundamentalmente o cerebro non é Piñeiro, o cerebro fundamentalmente é Francisco Fernández del Río. Eu isto tampouco me canso de decirlo, que foi o que chamou a Piñeiro, porque Piñeiro non era un home prácticamente conocido por parte das autoridades franquistas, aínda que sí que tivera unha mínima proxección política en Lugo, sendo secretario do Comité en favor do Estatuto de Autonomía. Isto era, digamos, unha característica a favor de Piñeiro nesa altura, non ser tan coñecido e non estar tan significado como outras figuras do que viñan sendo as mocidades do Partido Galeguista. E de Riego, en connivencia con Peinador, con Manuel Gómez Román, o último secretario xeral do Partido Galeguista, pois, efectivamente, lle trasladan a responsabilidade a Piñeiro de ser o que sería na práctica un liberal. Isto nos daría para falar moi tendido, agora non há lugar. A cuestión é que sí que é certo que Piñeiro se traslada desde Galiza polos Pirineos a Franza para xestionar o goberno republicano, que efectivamente houbera unha presenza galeguista, non só galega, no ministro de Giral. A súa vez, entre tanto, desde o exilio galeguista se están facendo xestións tamén nesa liña. Que hai unha certa rivalidade para quen se atribúe o mérito de que finalmente Castelao sexa nomeado ministro. Bueno, isto entra dentro da normalidade casi no ámbito da política, das competicións que si en tempos de normalidade se dan, pois como non se van a dar noutros tempos. Seguramente habería outro tipo de cuestións que poderíamos falar nun coloquio, insisto, ao respecto. En todo caso, no 46, cando Castelao é nomeado ministro sen carteira, se traslada finalmente a París, xunto a Virxinia Pereira, desde o minuto cero ven a decir que, e así o refire en algunha carta, que ante todo París e o que é o goberno republicano e o que hai alrededor do mesmo é, di textualmente, un niño de conspiradores, e que desgraciadamente o nacionalismo galego como tal ten unha moi pouca marxe de actuación concretamente ali. Ali estaba unha figura sobre a que teño escrito en varias ocasións, incluso en alguna publicación francesa, e que hai pouco, además, o seu fillo, con un pouco máis de 90 anos, me escribiu, temos pendente coñecernos en breve en París, unha figura moi interesante,
que non podía ver a Castelao e Castelao non o podía ver a él, e que ven polas disputas do tempo de Barcelona, concretamente, da solidaridade galega antifeixista e desacordos e situacións que mellor aquí non a lugar traer a colación. A figura era justamente a de Xoán Xosé, agora non me sai o apelido, disculpa. Esta figura, a súa vez, quixo representar en París ao Consello de Galiza e Castelao optou por Albajar, militante de izquierda republicana, coñecido masón, e boa parte, digamos, do entorno de Castelao, e hai que decirlo que hai outra vez, eran masóns, incluído o último médico que atende ao propio Castelao, e isto nos daría tamén para falar longo e tendido en relación a masonería, política, galeguismo, etc. O recoñecemento, en todo caso, vai ahora aquí por diante con esta mención, e, efectivamente, a cuestión é que Castelao fixo todo o posible para que fora Albajar López e que non fora justamente, non lembro agora a figura deste outro biografía Romero, que non fora o presidente. Iso xa, digamos, o presidente do que era da delegación do Consello de Galiza en París, que viña a ser a delegación europea do Consello de Galiza. Iso, a súa vez, acrecentou a disputa entre un e outro, e entón, cando efectivamente Castelao está en París, si ben podería ter algo de relación co grupo que lideraba este Xoán Xosé, a cuestión é que ao final non vai ter relación ninguna nin con este home, nin co grupo que lideraba, e, digamos, non había máis grupo que o de Albajar, que era un home, digamos, serio, honesto, de confianza de Castelao e demais. No ano 46, si efectivamente Castelao chega a París con moi poucas esperanzas de que aquilo fora de mínima utilidade, acaba marchando, digamos, a volta de apenas un ano, e encima coa triste noticia de terse atopado algo que aínda non se divulgaría entre a sociedade, digamos, galega e en mar, un cancro. A maiores dos problemas que arrastraba desde a mocidade prácticamente, de vista, desprendimento de retina, de dar lugar a que Castelao xa prácticamente naquela altura en París non tivera capacidade visual, como eso implicaba. E a súa vez, pois, seguía unha realidade familiar batendo contra él, supoño que os anos e o exilio e demais agravou aquela dor pola morte daquel seu fillo no ano 20 e pouco, non lembro, Pachucho le chamaban, porque o pobre efectivamente tiña moi mala saúde desde cativiño, e efectivamente, bueno, pois, os restos do seu fillo quedaran en Pontevedra. Supoño que imagínense no día a día o que implicaba aquel exilio. Eu penso que a cuestión humana non a debemos, a hora de interpretar a realidade, neste caso histórica, perder de vista. Pois senón parece que estamos falando de xente, non?, que disociada da realidade vital, hoxe está aquí, mañá vive acordado. Imagínense o duro que foi embellecer, ainda que Castelao, cando morre no 50, estamos falando dun home que morre con apenas 64 anos, pero que podía implicar todo desde a perspectiva vital que estou referindo agora aquí. Ao final, Castelao e Virxinia Pereira regresan a Bos Aires e regresan xa nunha fase na que Castelao prácticamente non vai dar conferencias, sí que existe algún meeting, sobre todo algún meeting asociado a algún banquete homenaxe a súa figura, igual que houbera un banquete de despedida en Bos Aires extraordinario, onde ademais se lle agasalla o que sería a bandeira de Galiza, que ainda hoxe por hoxe nos fondos, se eu non me equivoco, están na Real Academia, non? Debe estar, me parece, na Real Academia, ou estaba no arquivo en Betanzos, non lembro agora exactamente, pero en todo caso Castelao marcha con aquela bandeira galega, bordada e demais, e aquilo é un acto multitudinario, con centos de persoas. Pois igual que hai ese banquete onde intervén Castelao, igualmente cando regresa ao pouco, accede efectivamente a participar naquele banquete, a ter unha mínima intervención, pero de aí a 1950, xaneiro, prácticamente xa non ten apenas unha posición pública como tiña. Iso non implica que ele non siga alimentando político e ideolóxicamente a dinámica do Consello de Galiza. E, xa para rematar,
diremos que no ano, justamente, 45, inmediatamente na antesala do que foi o seu nomeamento como ministro sin carteira do goberno Giral, ao meu ver, consigue Castelao o seu maior éxito no ámbito político. Fagámonos cargo da situación que existía. Me referí antes moi brevemente como antesala do que vou decir agora. As Cortes españolas republicanas no exilio non é que tiveran de maneira continuada reunións e moito menos de maneira estable. Cando Castelao procura que no 38 as Cortes republicanas, aínda en Montserrat, en Barcelona, en Cataluña, incorporaran un punto de debate sobre o Estatuto Galiza para que o Estatuto Galiza fora aprobado, igual que o caso catalán con anterioridade, xa no 32, o Estatuto de Nuria, etc. E logo o vasco, non se consigue. Estamos en tempos de guerra, xa falaremos deste tema, xa o debatiremos, etc. Bueno, pois hai que agardar até 1945, pero non é agardar e a ver se se incorpora ao punto e empezamos efectivamente a debater. A cousa é que desde o ano 38-45 Castelao incansablemente vai procurar que as Cortes republicanas no exilio incorporaran un punto para debatir, como decía a Constitución Republicana, o articulado do Estatuto de Autonomía, e que despois da Asamblea de Concellos e despois do plebiscito, ao debatirse e votarse, se se votara a favor do Estatuto de Autonomía, o Estatuto de Autonomía legalmente existirá. Ainda que non se pudera en territorio galego aplicar, xa sería unha victoria. E efectivamente consigue meter ou incorporar, diríamos, nas Cortes republicanas en novembro, reunidas en novembro do ano 45 en México, o punto relativo ao Estatuto de Autonomía. Durante 3 días se debateu e finalmente conseguiuse que se votara a favor do Estatuto de Autonomía de Galiza, grazas a figuras como Castelao, como Ramón Suárez Picallo, como Alonso Ríos, mas tamén aquelas que citei antes, o caso del Pidio Villaverde, o caso de Edmundo Lorenzo, que nun caso Izquierda Republicana, noutro caso Partido Socialista Obrero Español, aínda que os seus partidos non eran favorables a votar o Estatuto, xa había outro momento, etc., en favor do Estatuto, non eran partidarios de votar, a cuestión é que conseguiu Castelao traelos a favor xustamente do Estatuto Galego. Traelos a favor, eles xa estaban desde o minuto cero. A cousa é que romperon a disciplina partidaria, que eso implica, e efectivamente se posicionaron a favor do Estatuto Galego. Xunta a eles outros e outras, e a súa vez, os nacionalistas vascos, cataláns, etc., etc. A victoria foi extraordinaria, foi celebrada por toda esa rede societaria galega que me referí, por todas as irmandades galegas, se fixeron actos e demais, esa antesala, como decía, do Castelao ministro, e despois, digamos, desa victoria, desgraciadamente, tras o regreso de París, Castelao xa entra nesa fase final, onde políticamente é unha referencia, é sen dúbida que centra o discurso aínda do Consello de Galiza, mas desgraciadamente públicamente xa non pode ter a proxección que tiña. Logo podíamos falar, pero isto xa quedará para outra ocasión, da transcendencia da proxección de Castelao políticamente desde a súa morte en xaneiro do ano 1950 en diante, que non será pouca, fundamentalmente a través de Sempre en Galiza, mas non só. Deixo aquí a intervención, moitas grazas a todas e a todos por a vosa